A Dirección Xeral de Tráfico prevé máis de 575.000 desplazamentos na rede viaria de Galicia durante a operación fin de agosto que empeza hoxe venres e rematará prácticamente na medianoite do domingo. A campaña de condutor alternativo que promove a Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado chega a Estrada. Será precisamente mañá cando poidan verse en algúns coches as pegatinas desta campaña. Que vai a estar integrado, son profesionais de moi recoñecida trayectoria, son Bari Caramés, Xulio Correa e Anxo Campos. Vamos ter ganaderías suficientes para cubrir o recinto tampouco é moi grande para poder abrir, hai outros concellos que había ganaderos que me comentaron que estaban interesados en vir e nos gustaría. Un total de 104 ayuntamientos de 19 comarcas, entre os que está a da Estrada, participarán nun programa piloto de desenvolvemento rural sostible dotado con 17 millóns de euros. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano. A tecnoloxía Dual Zone. Zona 1. Sistema multivibración. Estimula músculos atrofiados. Queima o exceso de calorías. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos Zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a esquina. Distribuidor oficial de Zapatos Sano para Estrada e comarca.